Boas tardes, non tiña pensado falar, pero despois desta presentación fixaron, fixo de todo, pero nin son compositor nin director, así que espero que desfruten moito. Foi unha muñeira, unha peciña que lle fixemos con moito cariño no colexio a Neira Vivas, unha homenaxe que lle fixemos ali, que lle fixemos o nome da biblioteca a él. E nada, espero que desfrutedes moito. Moitísimas grazas a David e a Artística de Murcia por convidarme a compartir esta música con